Alfonso Medela Trio ofrecerá cuatro conciertos este verano en la ciudad, acompañado de la voz de Diana Tarín. El escenario, la terraza del Centro Comercial Ponte Vella, serán los miércoles 15 y 29 de julio y 12 y 26 de agosto, a las 8 y media de la tarde y gratis. A nosa idea era fazer estes concertos para premiar aos cidadáns por la situación a que estamos a vivir e tamén para axudar o colectivo o musical, cultural desta cidade de Galicia para salir adiante nestes momentos tan complicados que estamos a vivir. Eh, o que facemos é eh, colaborar en temas de seguridade, e eh, eh, bueno, que, este, que estea todo perfectamente organizado, e eh, pensamos que vai ser un gran, un gran éxito, porque Alfonso todos o coñecemos, Alfonso Medela, que é un gran, gran músico, a Diana Tarín, por suposto, unha, unha cantante excepcional, ¿no? Entón, é un gran cuarteto que vamos a ter ali, e eh, creo que iniciativas deste tipo pois potencian a cultura, potencian que o divertimento, o ocio é para e para nos, pois é un incentivo máis para que a xente que se ache ali pois o disfrute.